José Ramón González de Vilaquinte, que este home que teño aquí detrás, gravou unha das muiñeiras que tocaba nunha cinta de bobina aberta que enviou de Bos Aires a España nos anos 70 como carta sonora. Anos despois, un musicólogo argentino rescatou esa grabación. Ola a todos, esta é unha das historias que hai detrás, neste caso, da muiñeira de Vilaquinte, porque cada peza das que recupera o grupo de folk céltico Thor ten, como todas as pezas, unha historia detrás. Hoxe falamos con Castor e con Félix Castro, que son músicos e investigadores e dous dos componentes deste grupo que hoxe nos achegan este que é o seu primeiro disco. Falamos con eles agora mesmo, pero antes comentarvos que hoxe vai a ser un programa donde hai máis música, ademais da de Thor. Escoitaremos tamén a David Regueiro, que nos fala do seu disco Areal. E tarde tamén de teatro. Esta noite pasada entregaron os premios de teatro galegos María Casares e hoxe, como ven Afonso Becerra, comentaremos algúns dos premios e tamén quere comentar a montaxe Bailar Agora de Marta Alonso Tejada. O plan xa vedes é bo, así que convidamos-vos a quedar. E antes de nada, como vos dicía, falamos de Torc, Fol Atlántico, que bebe das músicas da comarca do interior. Así soa a súa Piruxalda de Argomoso. As piruxaldas son un baile, un xénero musical que nos conectan, por exemplo, co saltón asturiano. Esta que escoitábamos era a Piruxalda de Argomoso. Chegoulles por carta, por correo ordinario, aos irmáns Castor e Félix Castro. Benvido, boas tardes. Hola. Que maravilla. Empezamos por ti, Castor, se queres, que cheguen estas cosas por correo, non? Pois sí, a verdade é que non nos ten pasado moitas veces, pero precisamente falamos no libreto do disco deso, que un bo amigo noso, Xan Teixeiro, mandounos un día dúas pezas, dixo, estas pezas sei que vos van encantar, son desos que quizáis podades máis disfrutalas da xente que coñezo, e mandounolas, e para nos foi un agasallo pois impresionante. Bueno, sei que os irmáns Castro levan moitos anos ligados á música tradicional, levan anos investigando, anos arquivando, coñecémonos nalgúnha outra etapa da nosa profesión, da vosa profesión e da miña, e agora chegades con este novo proxecto que é Thor, estades os dous, máis outros dous músicos, e falábamos antes de Vilaquinte, que é un dos gaiteiros que ten moita presenza neste disco, non, Félix? Sí, neste disco temos tocado bastantes temas de Vilaquinte. O musicólogo argentino Norberto Pablo Cirio contactou con nos fai anos, intercambiamos cintas, pasounos moita información deste gaiteiro, e a verdade que nos encantou o seu xeito de tocar, o seu repertorio, que era un repertorio moi original, e no disco un pouco reivindicamos bastante o repertorio do interior de Ourense, de Lugo, da zona interior de Galicia, que é un repertorio bastante propio e característico. Falábamos antes ao comezo de que unha desas pezas que vos agora reinterpretades, ele enviou nos anos 70 desde Bos Aires a Galicia como unha carta sonora. Isto era moi habitual naquele momento. Sí, aparte de mandar, pois, digamos, saúdos á familia, pois, no caso de José Ramón, el gravábase a sí mesmo, tocando a gaita, logo gravaba por encima a caixa, e logo eso mandaba pois con saúdos aos seus conveciños e recordos. Soa a gaita e a caixa del no disco? Está metida nesa peza, puxémola moi suaviña, pensada a gaita de José Ramón pola dereita, de Félix pola esquerda, pero tocamos a peza tal cual a interpretaba el. A ver, a pouco que tiremos do fío dunha partitura ou encontramos historias sempre detrás de cada tema. Está os que interpretades, os que reinterpretades. Están os autores, os gaiteiros polos que pasou, os músicos polos que pasou, está quen a recolleu, está quen a arquivou. O sea, cada peza ten realmente moitas historias detrás. Sí, ten moita historia detrás e tamén non só eso, cada músico lle dá o seu xeito de tocar, o seu xeito de interpretar, que ás veces, pois, cando un aprende só por partitura, faltalle
eso de facer as pezas propias e sempre aportarlle o teu grao de area na forma de tocala, variarlle unha cousa, e así nos no disco tocamos moito repertorio aprendido dos gaiteiros que coñecimos, Paco de Escornabois, aí non está unha peza, pero tocamos pezas del, de moita xente, que é unha maneira tamén de lembrarnos e agradecerlles a toda esta xente todo o que nos ten ensinado. A mí o disco soa malimia, ten unha sonoridade que sí que me recordo a mellor a outros traballos vosos que tiñan que ver con recollidas de autores da Limia, non? Bueno, tiramos bastante daqueles anos que fixemos o catálogo de músicos da Limia, o disco Sur da Limia, tiramos bastante dese repertorio, desas experiencias. Fálame un pouco deste proxecto de Thor, con quen vos xuntades e por que decidides darlle esa sonoridade de folk atlántico? Nos, digamos, o noso sonido, falando un día con Xosé, xuntámonos con Xosé Liz e Álvaro Iglesias, moi bons amigos. Con Álvaro levamos casi 20 anos tocando, con Xosé Liz incorporouse máis recentemente. Falando un día con Xosé Liz, decía ele, esta música é vintage ou é arreglo os anos 90, e dicimos, non, é que o noso estilo é o que mamamos daquela, o que aprendimos daquela, os nosos referentes musicais, Jan de Cubel, Botiván, Tana Gilweaver, Milladoiro, La Murgaña e moitos outros, son grupos daquela época. Entonces, máis que facer arranxos o estilo de antes é o noso xeito de tocar, non? Hai tamén pezas de composición neste disco. Sí, hai unha peza de composición, sí. E mesmo está a Carolina, facedes unha versión da Carolina. Tamén, sí. Que fixestes ca Carolina? Soa distinta, É unha versión preciosa que aprendimos de Otilio Fernández, un gaiteiro fabuloso da Fonsagrada, pois nunha xuntanza con Emilio do Pando lá na casa del, e, bueno, enamorounos desde o principio e arranxámola para este disco. Emilio do Pando, que era un dos músicos máis coñecidos da Fonsagrada, que tocaba o birimbao, a trompa. Sí, sí. A Mazurca de Cachoupiño, que é a outra peza que nos mandastes, que xa ten videoclip. Esa é unha das mazurcas que compuxestes vos. O que é o Cachoupiño? Porque isto tamén ten a súa historia. O Cachoupiño era un baile que aparece relatado na Esmorga, na obra de Eduardo Blanco Amor. Nunha das escenas, nunha casa de citas, os fletes e as pupilas facían un baile que era unha especie de mazurca, acompañados do cego de Cudeiro, que tocaba un guitarrón. Entón, nos fixemos aí unha especie de mazurca con esa melodía. Bueno, a mazurca é un dos ritmos, pero hai de todo, non? Sí. Nesta peza, precisamente, compuséramola fai tempo para gravala nun disco con Pancho Álvarez, que tamén colabora no disco, non neste tema, pero noutros que tamén están aí. Outro dos colaboradores tamén, que é Ángel Ruiz, que é un sisoner, digamos, que ten raíces no Barco de Valdeorras, que é o mellor tocador de banjo en España, ten gañado premios internacionais hasta en Estados Unidos tocando banjo. E, bueno, Pancho é un referente da música galega, non hai que presentalo, vamos. Falademe desa mestura, porque evidentemente tirades de instrumentos tradicionais, pero outros que non son tradicionais. Sí, bueno, na nosa idea de folk é unha liña melódica totalmente tradicional, temas de recolleita, sacados da gaita, o mellor adaptados a flauta de madeira, o acordeón, a concertina, e logo cunha base acústica, co buzuki, ca guitarra, neste caso co contrabaixo, por suposto que ten unha función esencial no grupo. Entón son, arranxos un pouco estilo, o que chamamos estilo atlántico, non, de folk. Gravaste esos temas en directo? En directo gravamos dos temas, que foron gravados no estudio de Diego Bea Besada, que son o tema 12 e o 13, e logo o resto foi gravado na nosa casa, e tamén algúns instrumentos, por exemplo, con trabaixo gravounos Álvaro na súa, e despois misturados por Suso Ramallo, e fixo a masterización tamén, un traballo excelente. Andastes metidos, ademais deste disco de Thor, en outros líos musicais por aí, contádeme. Bueno, tamén estivemos colaborando cunha mediometraxe que se presentou fai pouco, por eso, polo que te refires, de Luarada, da mediometraxe na que é director Óscar Doviso. Falara con nos ao principio, sobre todo polo tema do asesoramento no guión da figura de Manuel Blanco Roma Santa, e, como sabía que tamén éramos músicos, liounos para
para ver se podíamos gravar a música. Dese traballo encargouse casi, bueno, en gran parte Álvaro Iglesias, porque tiña o estudio na casa, foi o que fixo un pouco as composicións, pero bueno, fixemos entre todos os do grupo pois a grabación da banda sonora. Pois outro día, mellor podemos falar desa banda sonora de Claro Luarada. que sí. Hoxe falamos de Thor. Foi un placer volver a vervos. Alegro-me moito de que sigades tendo proxectos novos, que sigades arquivando, que sigades estudiando, e gracias a vos e a músicos como a vos ímos coñecendo máis da nosa música e da nosa tradición. Moitísimas gracias. Moitas gracias a vos por recibirnos. Seguimos e poñemos máis músicas